O que estamos vendo pois son distintas problemáticas que hai na apicultura aquí en Galicia, a vespa velutina, a varroa, hai distintas cousas con respecto ao cambio climático, tamén afecta moito na alimentación, entón as abellas moitas veces pois teñen poucos recursos e, bueno, pois está mirando un pouquiño pois todo isto que está afectando as nosas colmeas. Todos sabemos que a importancia das abellas no mantemento da biodiversidade. De feito, bueno, pues tamén agora coa problemática que houbo a nivel de Galicia con todos os lumos que houbo, sabemos que as abellas, bueno, pues axudan a recuperar moito máis rápido todas esas zonas queimadas. Aquí en Galicia, por exemplo, temos máis da zona da costa, bueno, pues bastante cantidade de monte de eucalipto, pero hai que plantalos de xeito que estea tamén un sotobosque debaixo que tamén dea outro tipo de floracións, porque senón ao final pois hai certos momentos nos que, bueno, pois as abellas non teñen recursos unha vez que a floración de eucalipto remata e entonces, bueno, pois nos quedaríamos moi curtos no mantemento da alimentación desas abellas.